Señor Fariñas, a lei permitía perseguir a xudíos, en Alemania nazi. A lei permitía segregar aos afroamericanos nunha democracia, na democracia americana. A lei franquista permitía perseguir os homosexuais. A desobediencia civil diante de leis inxustas non está solamente permitido en moitas constitucións, sino que é un deber de todo cidadán que se precie de tal. Nos pedimos a desobediencia da cidadanía contra as leis que atentan contra os seus dereitos fundamentais. E a educación é un dereito fundamental da cidadanía que se ve gravemente violado pola LOMCE. Polo tanto, nos fixemos unha pregunta moi concreta, isto é unha interpelación. A nosa proposta será moi clara e rotunda na moción do seguinte pleno pedindo a retirada fulminante das reválidas. A pregunta era se estaba disposto o goberno galego a solicitar a constitución dunha comisión bilateral de cooperación, que cousa máis revolucionaria, non? Entre a administración do Estado e a administración galega, para poñer en valor as especificidades do sistema educativo galego. Supoño que o noso país terá algunha especificidade no eido educativo, non? Supoño que, non sei, temos unha poboación dispersa, máis de 300 concellos, unha lingua e unha cultura propia, temos unha fenda digital considerable, temos unhos recursos educativos determinados e limitados, temos unha realidade social, demográfica, xeográfica, concreta. Non sei, poderían vostedes pedir sentarse co goberno central e debatir sobre algunhas cousas, tan siquera matices, pero non hai vontade de facelo. Vostede non ten nada que pedir, nada que exixir, señor conselleiro. Non parece que sea demasiado descabellada a nosa proposta. En fin, mire, o que sí non podemos permitir é que se minta menos aínda desde a tribuna. Os resultados das evaluacións, voulle ler o apartado 90 da LOMCE. Voulle ler o apartado 90 da LOMCE por si non o ten claro. Os resultados das avaliacións que realicen as administracións educativas serán postos en coñecemento da comunidade educativa mediante indicadores comuns para todos os centros docentes. Se refire á súa reválida, señor Rodríguez. O goberno establecerá as bases para o emprego e acceso público dos resultados das evaluacións dos centros. O Ministerio publicará os resultados dos centros españóis e dará a coñecer a información a través do Sistema Estatal de Indicadores de Educación. Estandarización, comparación e clasificación. O dicen claramente. O dice o apartado 90 da LOMCE. Polo tanto, vostedes non deben de mentir e enganar a cidadanía. Vostede ten a obriga, como conselleiro de Educación, de decir que van a facer cando unha familia decida, lexítimamente, non someter os seus fillos á reválida. Que lles van a facer? Vostedes teñen que explicarlle aos docentes como teñen que actuar cando isto suceda. É a súa obriga como máximo responsable da Consellería de Educación. Pero é que non é solamente AGE quen está a decir que os nenos e nenas non teñen que facer esta proba. O dice a CONFAPA, as asociacións de nais e pais, o dicen os representantes dos traballadores, o sindicato. E minte vostede gravemente e degrada a función docente cando fala de avaliación. Vostede non pode decir que as familias que decidan libremente que seus fillos non fagan a reválida carecerán de información relevante sobre o rendemento dos seus fillos. Pero vostede que pensa que é un boletín de notas trimestrais que lle dá os docentes as familias? Vostede pensa que é un papel burocrático que non dice nada? Aí hai resultados cuantitativos, cualitativos, numéricos e observacións escritas por parte dos profesores. Vostede que cree que fai un profesor coas entrevistas individualizadas que fai coas familias, onde analizan personalmente as dificultades dos seus fillos? Vostede que pensa que fan os docentes cando fan as súas evaluacións diarias, os exámenes? Cree vostede que os nenos e nenas galegas fan poucos exámenes? Parecelle que fan poucos, que necesitan máis. Di vostede que a lei obriga. Di vostede que a lei obriga, pero a pregunta importante é que vostede ten que aclarar e ten que decir ás familias que teñen absoluta liberdade para facelo. A proba non está contemplada na programación xeral anual, non está contemplada no proxecto educativo do centro, non está contemplada no proxecto curricular dos centros, non pode estalo. Polo tanto, serán vostedes os que teñan problemas legais cando un pai vai a un centro e lle diga a dirección, ensíneme a página da programación xeral anual onde está contemplada a reválida que lle pasou o meu fillo.
sen o meu consentimento. Ese é o que llevan decir os pais moitas a vostedes. Gracias, señor Vázquez. E vostedes non terá resposta. Moitas grazas. Moitas grazas. Tenga palabra para...